ese verán de 2012 non hai ofertas. Pensas en deixalo e aparece o Lugo. Aí ten gran repercusión a miña muller que me colle e me di, tienes que empezar outra vez a mentalizarte, a creer en ti. E digo, bueno, pois acababa de ascender o Lugo e dixen, mira, vou avisaros do Lugo porque eu quería entrenar, quería encontrarme a un nivel óptimo e sabendo que ali iba a estar Pita. Veo a miña moda, que sí que vai a entrenar, pero que nada, que lo de fichar nada, que eso que lo descarte. Eu, sí, eu quero entrenar. Eu creo que o club o que máis cariño lle teño, porque o trato que tiveron comigo dende o primeiro día, pero foi brutal. Foi facerme sentir que pertencía á plantilla sin ser. Pero pasan 6 meses, Iván, e eres do agrado de Mauricio de Setién. Un día chega o míster e... Era un lunes, me acordarei sempre. Xa, para ir para lá, iban moi calados Fran Soto e Roberto Valegre. Xa non me iban falando nada, iban falando outras cousas, tal. Que os pasa, tal? Pita, en plan, que raro estáis hoy, non dormisteis bien, tal. Entonces chégame aquí que dime, mira, que teño que falar contigo. Habíame falado unhas cousas de ti e levo vendo durante meses que non, que para nada. E necesito que arregles co jefe canto antes, porque o viernes tens que xogar. O viernes xogamos contra o Castilla. E collín e dixenlle, pero literal, non hai que negociar nada comigo. Hazme la ficha e ya está. E a negociación con Mauricio foi, bueno, que deme el dinero e dixenlle, mira, ponme o que queiras, e eu cando chegue a final de mes xa vería como me metiches. Olvídate. Que burrada. Pero ponme a ficha. Teño aquí as fotos, xa le vi as fotos todo. Todo. Foi cando disfrutei, cando pasei genial, cando eu creo que cando saquei o mellor fútbol, teña unha libertad, pero porque él me decía, ti sabes que hai libertad, pois sabes onde tens que recuperar. Pero claro, que detrás teña a Joan e tiña a mano na esquerda.